Boa tarde. Seguimos cas comunicacións ahora dos centros educativos. Ben. Seguimos entonces cas experiencias dos centros educativos. Temos con nós a Alicia Nimo, a Aurora Rambilo e a Anxos Rial. Son compañeiras dos... Alicia é do centro de Outes, do Plurilingüe de Outes, esta Aurora é do Plurilingüe de Leirado de Salvaterra de Miño e Anxos Rial de Sánchez Cantón. Nos van contar as experiencias no seu centro dos diversos aspectos das bibliotecas escolares, traballos por proxectos, radio na biblioteca, escoitar, clubs de lectura. Dime elas que todo isto é o resultado non dunha soa persona, sino dun equipo, do equipo de bibliotecas. Vale, adelante, Alicia. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Creo que Pep saí un minuto que quería decirlle que tamén son de COU, que tive unha relación complicada cas matemáticas e que ir detrás dele toda unha responsabilidade, sobre todo para contar un discurso que é bastante máis técnico que o de contar contos, que é unha oralidade preciosa, pero que vimos a falar un pouco da oralidade no marco do traballo por proxectos e nos en especial no marco do PDI Mensana Incorpore Sano. Bueno, en primeiro lugar, agradecer a invitación, a nosa experiencia, así neste marco tan especial de xornadas presenciais despois desta situación tan tremenda. Tamén aos meus compañeros e compañeiras en xeral e en especial aos que están hoxe aquí, que fan unha vida moi agradable no centro. É certo que a experiencia que vamos a contar ni siquiera é só do equipo de biblioteca, realmente no noso centro é de todo o claustro, non? Porque hai unha implicación total de todo o profesorado. Temos xa aí a presentación, o sea que xa podemos comezar. Bueno, coñécenme por falar rápido e teño 20 minutos. O sea que vai ir moi en la llama. Vale. Para comezar sobre este traballo, que esta presentación, que é sobre todo unha reflexión sobre a oralidade, xa non é tanto o traballo por proxecto, sino ao que é a oralidade en concreto, as oportunidades que un proxecto nos ofrece para traballar a oralidade. En primeiro lugar, gustaríame contextualizar este proxecto. O proxecto nace no curso pasado, tras un momento de confinamento, e nace con dos obxectivos principais, que son axudar a comprensión de esa situación sanitaria pandémica que estaba chea de incertidumbres en aquel momento post-confinamento, e tamén, de paso, mellorar hábitos saudables, especialmente en aspectos que estaba diagnosticado que requerían de unha especial atención. Por suposto, con todos os procesuais que teñen que ver coa... Perdón que me pare, pero que lle dou ao play e tarda como en lanzar o seguinte. Agora. Ademais de todos os procesuais relacionados coa alfabetización informacional, mediática, competencia para aprender e, neste caso concreto, tamén a aprendizaxe e servicio. Neste sentido, relacionado con estes obxectivos, traballamos con 6 liñas de traballo das que se ocuparon os nenos e nenas das distintas aulas, que foi relacionado coa mellora de hábitos saudables, a saúde física, a saúde mental, os hábitos saudables e a alimentación, e relacionados coa situación pandémica, unha liña de estudo e comprensión desta situación e, ademais, como temos que aprender da historia, abordamos tamén un enfoque histórico a través da pandemia de gripe española de 1918. E, resultou do máis sorprendente e enriquecedor facer esta abordaxe. Aquí quería facer un paréntesis un pouco persoal, no sentido de que eu, obviamente, desde que son mestra, vamos crecendo como persoas, que vamos crecendo coa nosa propia experiencia, coas persoas que vamos compartindo nos centros, coas influencias que vamos recibindo, e para mí formar parte da familia de bibliotecas escolares, desde que empecé a formar parte, foi sempre un motor de enriquecemento persoal moi potente, porque é certo que en cada xornada me vou como, e sobre todo en cada vez que teño que preparar algo, me vou como con un clic de ter que reflexionar sobre un aspecto concreto, neste caso a oralidade. É certo que nós estamos reflexionando moitas veces sobre como enriquecen as oportunidades de posta en común ou de traballo en parellas, pero non dunha maneira tan sistemática. E ter que preparar esta presentación me obligou un pouco a ler sobre oralidade, a ler sobre un pouco sistemática teórica máis da oralidade. E nada, son 4 apuntes un pouco para contextualizar o que despois vamos a falar, que Casani fala de 4 habilidades lingüísticas que están moi reflexadas no noso currículum, que son falar, escoitar, ler e escribir, e a oralidade, sin duda, se sitúa no marco de falar e escoitar. E todo eso necesita, hai momentos máis informais, marcos máis informais, ou como falaba Escolari hoxe, de oralidade máis primaria, que no proxecto ningunha é primaria, no sentido que se vai enriquecendo coa investigación que vamos facendo ao longo do proxecto,
Pero sí que é certo que hai momentos que son como máis informais, máis de conversa, máis que nos que o traballo se fai no propio momento no que se está levando a cabo esa actividade oral, e hai outros, como poden ser as exposicións, non, que requiren sido unha preparación moito máis formal, tanto no temático como no das propiedades do propio texto que vamos a expoñer. Non? Por outra parte, Fernando Avendaño distingue entre comunicación singular, dual e plural, e bueno, facendo un pouco un marco con toda esta teoría, sí que é certo que podemos sistematizar que no traballo por proxectos existen oportunidades para facer todo tipo de traballo en torno a estas variables da oralidade e que hai que darlle cabida e hai que darlle valor. Non? Eu sempre digo que cando moitas veces falan xa do traballo por proxectos, que aquí entendo que xa está isto moi superado, pero lo de el trabajo por proxectos por un lado e el currículum cando lo damos, ou o libro, cando... Hai que valorar, por suposto, xa digo que isto creo que aquí está moi superado, pero sempre digo que hai que valorar o currículum que está detrás de todas as actividades que facemos, absolutamente todas. Ir a dar un paseo ten currículum detrás, e entón hai que valoralo. Pois, o mesmo que a oralidade. A oralidade hai 5 bloques no currículum, e deses 5 bloques pois, hai que dedicarlle o tempo que hai que dedicarlle, non estar todo o día en coñecemento da lingua no bloque 4, non? Bueno, indo xa máis concreto do noso proxecto, vamos a vertebrar estas oportunidades nas fases do proxecto, que foi unha fase de presentación ou introducción do proxecto, que se levou a cabo en novembro, unha fase de investigación que non avanza como debería. Cando hai transicións non avanza. Voume a levantar, non sei se o teñen previsto e se é posible facelo desde o ordenador, porque non vai adecuadamente isto. Vale. Ola, eso. 4 fases no proxecto, non? Como en todo proxecto, unha fase de presentación, introducción, unha fase de investigación no que cada grupo aborda a investigación da liña que se lle encomendou e na que hai distintas oportunidades ou traballos a nivel de centro que van xerando xa pequenos produtos, unha elaboración de produtos que neste caso o macroproduto era unha campaña de concienciación sanitaria e que tiña como pequenos, non pequenos, pero como produtos concretos a elaboración dun vídeo expositivo no marco dos grupos burbulla de non poder facer unha exposición na que puderamos xuntar a varios grupos e para o que era a campaña en concreto un cartaz e un expo de concienciación. E unha fase de difusión que era esta campaña de concienciación sanitaria que tamén ten os seus propios elementos que veremos. Bueno, na presentación, isto vou a pasar rápido porque non é nesta precisamente na que hai máis carga oral por ser telemática. Voy a ir. Aí. Vale, ben. E a reunión de recollida dos coñecementos previos. Non? Na fase de investigación, algunhas oportunidades que temos é a recollida de información en parellas. Nos sempre promovemos esta organización para a recollida de información porque creemos que ademais desta recollida de información hai moitísimo traballo de negociación, de argumentación, da fonte que vou a escoller, de en que lugar vou a ler, de que información recollemos. Hai unha construcción de coñecemento compartido, non é o mesmo que son especialmente en nenos e nenas máis pequenos cunha mecánica lectora máis afectada, non é o mesmo que eu recollo, que o que eu son capaz de recoller se escoito e fai a decodificación outro compañeiro ou compañeira. Hai reunións de posta en común que, como decía, estas serían, entre comillas, as máis informais, no sentido de que ao mellor non hai unha preparación previa tan potente, non? Pero sí que hai unhas normas que se van traballando ao longo da posta en práctica destas reunións de posta en común, unhas normas que teñen que ver co respeto polas quendas de palabra, coa atención e a escoita activa, con como proxectamos a nosa voz para que todo o grupo me escoite, como vou recollendo a información que fomos lanzando, como se outro compañeiro ten a mesma información, se parte da mesma fonte ou non parte da mesma fonte, entonces traballamos o contraste de información. Os debates de opinión, que teñen normalmente unha abordaxe de investigación previa, pois neste caso, por exemplo, está aquí o compañeiro de cuarto, traballos sobre o tabaquismo ou debates sobre, no caso da gripe española, sobre a incorporación da muller a traballos obligadas porque os homes coincidiu ca Primeira Guerra Mundial e os homes estaban no frente. Entón, si esa incorporación ao traballo realmente é unha incorporación efectiva que supuxo para a evolución neste sentido, non?
E moitas charlas, quer dizer, todo o proxecto ao final se vai fiando tamén en moitísimas charlas de construcción de coñecemento compartido en experiencias variadas, incluso en base a pequenas experiencias, o que vedes aí agora ao final, é unha experiencia sobre que pasa coas gominolas cando chegan ao noso estómago e teñen contacto con distintas sustancias. Pois esas experiencias compartidas que teñen lugar, por exemplo, neste caso, nas aulas de infantil de 5 anos. E todas estas propostas común que habitualmente teñen un proceso que está basado nunha investigación previa, nunha posta en común das informacións que recoñemos desa investigación, un debate e unha xeración de produtos. E entre esas propostas, desde o estudo da vulneración ao dereito á saúde ou a reflexión sobre o papel da muller, os bulos no ámbito, o estudo de bulos no ámbito sanitario, que tamén ten que ver coa alfabetización mediática, etc. Chegamos á fase de elaboración de produtos e aquí temos, como os decía, o vídeo expositivo. La relación con la tecnología escolar no está siendo muy buena hoy conmigo. O cartón de concienciación e o expo de concienciación. A parte de toda a preparación previa, aquí temos dous tipos de linguaxe, dúas maneiras distintas de falar. Non é o mesmo falar para un vídeo expositivo para trasladar unha información que falar para convencer, para seducir, que está máis na linguaxe publicitaria. Entón, todo isto tamén o traballamos. Como traballamos no noso caso? Pois a través de estudo de modelos. Ese estudo de modelos, que sí que facemos neste caso unha selección de modelos previa desde a biblioteca, se aportan uns modelos que os nenos e nenas visualizan e empeza outra nova charla de coñecemento compartido na que estamos traballando sobre as propiedades deses modelos, tanto a nivel formal, sobre as propiedades de como falan, como se expón, e na que vamos xa tomando decisións de cara ao noso propio produto. Pois emprega estes cores, que cores vamos a empregar para o noso propio produto, fala deste xeito, leva este contido, que vamos a empregar para o noso propio produto, non? Bueno, aí vedes na elaboración de produtos, pois hai momentos de charla de toma de decisión sobre que poñemos, de ensayos, de contido, de recuperar o contido que levamos á investigación, de como procesamos ese contido para poñelo, todo eso é unha comunicación oral, sería inviable facelo de maneira escrita. Os produtos con carga oral, ademais dos cartéis de concienciación, podedes velos na web da campaña coidatecoidanos.blogspot.com, tamén no blog da biblioteca, pero fixemos tamén unha web da campaña e, como vos dicía, é un vídeo de expositivo no que explican todos os resultados das súas investigacións e tamén un vídeo de concienciación sanitaria. E na fase de difusión temos 3 elementos. En principio contábamos con facer 2, que era a presentación da campaña, unha presentación formal para autoridades e familias, pero a limitación de aforo dos espacios onde queríamos facelo levounos, e tamén o tema dos grupos burbulla, levounos a poñer en marcha a Semana da Saúde, na que pactamos que en cada día os nenos e nenas, todos os nenos e nenas do centro visionaran os produtos de cada unha das liñas, co cal estaba o Día da Saúde Física, o Día da Saúde Mental, e logo se establecese un debate en todas as aulas. Este debate, o facelo desta maneira paralela, non é un debate que se queda nas aulas, é un debate que despois, se chega hermano ou hermana chega a casa, ese debate por esa cohesión e esa coherencia de abordaxe de todas as aulas, se leva ás aulas. Ademais, isto era paralelo á publicación deses produtos no blog, que ademais se difundía a través do avalar para as familias e, polo tanto, un pouco se iba camiñando cara a que eses produtos tamén se foran abordando así de maneira secuenciada nas casas. Ademais, no noso centro, desde o ano pasado, funciona o Consello Escolar da Infancia con representación de todos os nenos e nenas de todas as aulas do centro e foron os maiores deste Consello Escolar da Infancia os encargados de organizar esta presentación da campaña que fixemos para autoridades, desde decidir que autoridades iban a ser as que foran invitadas a ese acto, pasando por elaborar tamén a través de modelos a invitación e o guión do propio acto de presentación, no que os que conduciron o acto foron os membros e membras do Consello Escolar da Infancia, que era a maneira de levar a todas as aulas
respetando os aforos e as posibilidades que tiñamos. Tamén foron eles e elas os encargados de chamar a esas autoridades, co cal tamén houve un traballo previo sobre como nos temos de dirixir, como temos que saudar, con que nos vamos a poñer en contacto. Quero dicir, son un montón de aprendizaxes ao final que se van facendo aí sí que un pouco mellor sobre a marcha e con charlas previas. Aprendizaxes relacionadas coa oralidade, como creo que xa non queda moito tempo, poden quedarme 5 minutiños para o vídeo, máis ou menos. Pois nada, pero desde todo o que ten que ver con exposición de temas de estudio a partir de investigación, xerarquización, hasta cousas máis procesuais, como son a paralingüística, como entonamos, que ton de voz empregamos, que tipo de articulación, como entonamos, pasando por os factores kinésicos, como nos colocamos. A todos nos suena el típico niño o niña que se pon tan nervioso que empeza a enrollarse e pois todo eso tamén hai que traballalo. Non só como estamos, sino como acompañamos a presentación cos nosos xestos, de que maneira eses movimentos axudan á comprensión do que estamos. E as actitudes respecto polo que anda de palabra, etc. Bueno, agora vou a pasar a deixarlle tamén a voz aos nenos e nenas e de saber pequenos fragmentos dos vídeos expositivos para que vexades tamén, aquí había, non o puxen, pero había creamos unha imaxe corporativa con lemas que fixo unha chuvia de ideas de lemas en todas as aulas e con eses lemas saleu o lema da campaña que era Cóidate, cóidanos, a saúde é unha gran responsabilidade. Pois con ese lema e unhas imaxes se fixo unha imaxe corporativa que era que daba cohesión a todos os produtos desa campaña. Pero sí que é certo que despois cada aula elixeu un pouco o formato, entón hai de saber desde nenos e nenas que elixiron falar cunha presentación, a nenos e nenas que utilizaron croma, nenos e nenas que utilizaron un set no que expoñen, tamén uns pequenos fragmentos de uns vídeos de concienciación. Sabemos o ámbito psicolóxico, que fai referencia ao estado psicolóxico dunha persona. Hai algúns factores, como o malestar mental, que pode aparecer cando está sometido a moita presión. O que non é tan persoal, que produce cambios nas súas personalidades, dáselle prioridade, satisfacción, fronte ás necesidades básicas, a axuda, que non a quen de deixalo socialmente, que se produce un illamento social. Esta é outra liña de traballo. Descubrimos que as chucherías tiñan moito azúcar, moito sal e viñan empaquetados. Tamén descubrimos que os aditivos son os que le botan ese polvo ás cousas para que sepan ben e para que huelan ben e para que teñan un color que les guste e son moi malos. Teñen moita graxa, moito azúcar, moito sal e son de malas calidades. O coronavirus é unha enfermidade respiratoria moi contagiosa que provocou a pandemia que estamos a vivir. SARS-CoV-2, tamén chamado COVID-19, é unha palabra que está formada por de coroa porque se parece aos picos do sol. Virus, DDDISI, que significa enfermedade en inglés, e 19 pro ano que se descubriu. La gripe española es una enfermedad y simplemente estaba causado por un virus que se llamaba influencia virus A. A principios do século XX, unha enfermedade causou a morte de entre 20 e 50 millóns de persoas. Clasificado por varios especialistas como a nai de todas as pandemias. É coñecida popularmente como a gripe española. Non te saltes os límites! Os nenos e nenas de terceiro curso de primaria queren te recomendar como manter hábitos saudables. Debes facer 5 comidas diarias. Non olvides as moitas verduras. Dalos fibra e nutrientes. Se queres estar sano, come moita mazá.
Vive máis alá das pantallas. Menos aparellos e máis xogar. Pero que onde foi iso dixo, pero como foi un ataque para mí, a verdad. Como? Que foi? Atacoume directamente ao corazón. Esta é a proposta, de que non veña. Pero ti tens que xustificar por que crees que Galloso debe vir. é Galloso. É historia legalísima. Claro, Eu por mí invitámoslo. Pero explícalle ti os motivos que nos decías antes, de por que non te parece. É que non me parece porque non tería sentido, sería ocupar sitio que podemos reservar para outras persoas que sí que é algo máis relacionado co tema da saúde. Bueno, é certo que este ano a limitación de espacios nos fai ser como moi exigentes tamén con a que vamos a invitar, non? E despois había outra historia que falábamos onte, que Galloso relacionado ca saúde. Non ten nada. Non? Claro, é que aquí temos como dous focos de atención, temos o foco de atención da saúde e temos o foco de atención dos receptores directos, non? Quer decir que ao mellor o Concello tampouco, si que hai unha área sanitaria, pero que ao mellor invitamos a certas persoas que son daqui máis da contorna, que ao mellor tampouco están vinculadas directísimamente ca saúde, pero que por ser contorna nosa son receptores para dar mensaxe que mandamos. É como invitar a Piñeiro, non ten sentido. Outro Pois presentador. outro Outro presentador. O presentador do Moleo. No. Bueno, entonces, ¿qué decisión tomamos con respecto a esto? Non invitar. Vale, eles opinan que non invitalo, ti tamén opinas que non invitalo, No, eu non opino eso, eu opino que non ten sentido. Eu por min invitámoslo, pero non me ten sentido. Dice su corazón partido, que se dice, entre el deber y la devoción. Eu creo que quedamos con non invitalo, porque estás invitalo, pero non pinta nada. Entonces, ti que opinas? A túa opinión cal é? A túa, non o que crees que opina Eu Manuel? penso que tampouco, se non pinta nada, non estamos co proxecto de saúde. Claro, ten sentido. Ten todo sentido. Entonces, eliminamos a Galloso. Bueno, pois nada, simplemente que vexades que, pois neste caso, ademais para eles era un debate super serio. Si Galloso era merecedor ou non de ser invitado a esa presentación de autoridades. Galloso non veu. E nada máis. Moitas gracias pola atención. Gracias a ti. Ben, pois eu vou facer unha pequena introdución sobre a contribución da biblioteca escolar, pois concretamente a estes aspectos da oralidade, o traballo coa linguaxe oral, e posteriormente presentar un par de actividades concretas que fixemos o curso pasado. Bueno, esta é unha oportunidade estupenda para reflexionar e para ver as nosas prácticas, que é o que estamos facendo e como podemos melloralo, incluso con todas estas ideas que sacamos aquí hoxe, entre todos e todas. Pero eu creo que estamos facendo bastante ben, en xeral. Antes de nada, sí, brevemente, unha ollada ao currículo, porque sei que tamén quería facer este comentario. Agora parece ser que no novo que está por sair, sei que se lle vai a dar máis espacio a estas situacións reais de comunicación e demais, pero xa estaban aí en este e tamén nos anteriores, sí, e os bloques, como decía a compañeira, os bloques de contidos das linguas son eses 5. O bloque 1 é comunicación oral, falar e escoitar, cos seus contidos, cos seus criterios de avaliación, cos seus estándares. E ao mellor, é máis tranquilizador ver incluso o currículo que o libro de texto. Porque o libro de texto a veces traen algo, cousas inabarcables. E o currículo non tanto, porque como todos estes 5 bloques das linguas
moitísimas veces nas tarefas que nos facemos, nos traballos que nos facemos, están todos presentes e todos implicados, polo tanto, estás traballando estándares daqui, dali, eu non, é verdade, compañeiro. Bueno, somente esa reflexión e avaliar e ver que peso lle damos, xa sabedes, que o 4S de coñecemento da lingua nos leva moito tempo nas clases a veces. E se consideramos e avaliamos estes aspectos de oralidade a hora de cualificar as materias, por exemplo, todo iso, esa reflexión estaría ben. Pois, en base a este currículum, desde a biblioteca, podemos traballar en dous sentidos. Promovernos actividades de oralidade na nosa programación dos equipos, na programación do plan anual de lectura, ou tamén é responsabilidade do equipo promover e mostrar a todo o profesorado do centro que é o que pode facer na biblioteca, con que recursos, en que espazos, e como pode traballar estes aspectos, porque, claro, evidentemente, inda que sí que desde a biblioteca se traballe ou nos proxectos de centro tamén se traballe e se propoñan este tipo de actividades, supónse que na aula tamén se fan, entón iso que ten que ser un complemento, e como hai horario das aulas para pasar pola biblioteca, naturalmente, todo iso que está aí se pode facer na biblioteca. E todo iso é oralidade. E a verdade, se damos un repaso por aí, polas nosas actividades, creo que, francamente, son moitas. E nas lecturas compartidas, lecturas en voz alta, expoñer información dos proxectos, conferencias, todo iso. Bueno, non sei, seguro que temos, como se decía hoxe por aquí, espacios para mellora, pero bueno, se traballa. Eu voume centrar en dúas actividades que son concretamente unha actividade de debate e unha actividade cos xogos da biblioteca, que sabemos que vimos últimamente de encher eses espacios activos e creativos con diversos xogos, para como podemos utilizarlos tamén para conseguir estes obxectivos curriculares. Perdón, eu non quitei isto. Da igual, non me escoitades. Ben. Sí. Para conseguir estes obxectivos, perder o discurso. Pois ben, para recitar, narrar, informar e expoñer información, dramatizar as lecturas e todo iso, moitas veces, a maioría das veces, fai falta unha preparación previa, un traballo previo, unha escritura de guións, unha memorización, etcétera, etcétera. E en estas dos actividades que vos vou explicar, como fixemos, hai este outro punto xa de produción propia de discurso oral, que tamén é, digamos, que a última intención que sexamos capaces de producir textos orais con a intención en unha situación concreta, adaptándonos. A primeira experiencia que vos conto foi realizada por unha profe, por a mestra compañeira do programa ARCO, que, como sabedes, o curso pasado tiñamos a situación que tiñamos, entonces esta compañeira traballaba dentro da aula compartindo docencia cos titores, cuarto, quinto e sexto, neste caso na aula de sexto, e, por tanto, compartía a preparación de actividades, preparación de tarefas e demais. Esta tarefa era unha tarefa integrada dentro do proxecto do centro, tamén de proxecto de saúde, era o ano que tocaba saúde, o próximo. Tamén escoitamos aquí hoxe o que nos importa,
e entonces motiva máis para falar e é máis cercano. Entón, a tarefa consistía en traballar sobre os aspectos sociais, o sea, como a nosa socialización pode influir na nosa saúde para ben ou para mal. Entón, os rapaces se lles pedía que elaborasen un produto final de algunhas características ou actitudes positivas que deberíamos de practicar para que a nosa convivencia fose saudable e iso compartilo co resto do centro. O formato solicitado do produto final eran historietas en cómic que se recollese en cada historieta unha de esas situacións. O primeiro proceso, a primeira actividade da tarefa, a buscar información, evidentemente, de esas cousas en un par de libros, un par de webs, algún vídeo, e buscar porque en algo se tiña que soster despois a actividade do debate. A actividade do debate foi introducida na mitade da tarefa, máis ou menos, despois da búsqueda de información, antes de elaborar o produto final. A proposta desta compañeira, como foi idea dela de poñela, a verdad, non se nos ocurría, e este grupo non tiña feito actividades de debate anteriormente ninguna, e ela foi o que propuso colocala aí no medio da tarefa, e unha vez que tiveron información, entonces teñen membres para falar, non? Porque é verdade que ten que haber coñecemento para que poidan haber ese discurso. E, bueno, unha vez buscado, cada equipo buscou as súas ideas e despois puxeronse en común na aula e demais, pois a profe lanzoulles unha gran pregunta para a reflexión, que existe unha convivencia saudable no cole de Leirado. Pois distribuiu en dous grupos, un grupo que tiña que argumentar a favor, que todo era maravilloso, e outro grupo tiña que argumentar en contra, que todo mal. A ver, pobres estes, tiñano como máis complicado, pero eles tiñen moita imaginación e, ainda que inventen, pois inventaban. E os moderadores, que en este caso a compañera puxo 3, pois a función deles sería dar a palabra, procurar que todo o mundo tuvese o seu momento de palabra e, ademais diso, elaboraron algunha preguntiña para, por si se quedaba o debate aí parado, poder reanudalo. Iso foi o que a profe lles pediu. De feito, non tiña material para presentarvos aquí a actividade, que mandou ela esas fotos que lle quedaban no móvil, eses uns recortes que tiña no móvil. Entón, pois, aí se ve, un dos moderadores, outro a favor, outro en contra, en cada grupo, antes da actividade de debate, pois elaboraron algunhas ideas, escribiron unhas ideas, un secretario en cada un dos grupos, iba dicindo, iban falando, iban poñendo para ter recursos para despois debater. Entonces, a continuación, pois nada, comenzaron a expoñer, a falar, e cando estaban falando saiu o tema da pandemia, cando resulta que nós non lle pedíamos eso, ninguén lle pediu eso en ese momento, era sobre a convivencia en xeral, como a convivencia pode ser saudable, pero sí que empezaron a sacar como lles estaba perxudicando o tema de non poder relacionarse con outros grupos, con outras idades e cousas así. Entonces, que sí que nos demos conta que realmente, claro, como era un tema importante, un tema real, un tema que lles tocaba, pois fixerono de maravilla. A profe quedou encantada de como fixeron o debate. Eu estaba por ali, pola biblioteca, collín algunha cousiña, verdad, nestes casos, pois non me gusta moito meterme tampouco a interrumpir ou molestar con fotos, con vídeos, porque parece que que estás distraendo, non? Pero sí que en este momento collí un cachiño de vídeo cando estaban aí co tema deste de como lles perxudicaba o de estar separados, eso, e, bueno, bastante ben. Tamén he de decir que estes rapaces, como traballan en equipo, o tema do texto argumentativo traballan bastantes veces a cotío diario, porque nos equipos ás veces hai que chegar a acordos
e iso tamén o planteaba a compañera, non? Hai que chegar a un acordo pois sobre o que se como resolvemos este problema ou como organizamos este mural ou o que sexa, e sempre saben que cando dan unha idea ao equipo de que eu creo que hai que facelo así, pois sempre teñen que decir por qué e dar as súas ideas e explicar. Entón, este tipo de texto sí que así oralmente o manejan. E por eso, por eso saliu así como tan ben, que a verdade, que para ser nunca telo feito, pois saliu bastante ben. Poñevos o resumen, que fixen un resumen moi breve, e eu non sei como lle podo dar o link de onde pon vídeo. Aí. Do lado esquerdo temos ao grupo Encontro e do lado dereito temos o grupo Bajamón. Que comece o debate. Vale, lanzar esa primeira pregunta. Existe unha convivencia saudable no cole de Leirado? Sí, que non me... Era máis fácil ter discusións con outras clases para que podes ter máis relación. Álvaro, co tema do coronavirus non se pode dicir nada porque prácticamente non temos culpa. Esa relación, distancias é por as normativas que nos poñen e non podemos facer nada. Pero antes, cando teñamos peleas, antes sabíamos solucionalo. Agora, como xa non temos tanta sociabilidade como antes, pois se nos vai facer máis difícil, pero ao ter a nosa clase podemos facer debates ou pelexas, pero sabendo controlalas. Como dixeme antes o meu amigo Alex, que os grupos máis ben que nada a nosa clase fai facerlle a vida imposible ao noso compañero. Entonces, eu digo que os equipos é malo sitio porque vamos a collerle rencor a outras personas. Bueno, xa creo. As conclusións non podemos recuperar as conclusións que quitaron, pero ben, nas conclusións en este caso trataríase de chegar a un par de ideas que reuniran de un lado e do outro. Me imagino que sería algo como que está bastante ben, pero que temos algo que mellorar. Me imagino que sería de sempre, non? E así foi a actividade. Isto en calquera unidade didáctica encaixa, non? Ou en calquera proxecto, porque sempre hai temas dos que podemos conversar. En principio ainda sigue sendo só co mesmo grupo, pero a ver para o próximo curso. E a outra experiencia de xogos, os xogos que están na biblioteca, o primeiro que se empezan a utilizar en plan libre cando van nos recreos no tempo de lecer e demais, pero neste caso tamén foi outra profe e tamén un motivo pandémico que nos reinventamos moito, todos e todas. E en este caso, profe de audición e linguaxe. A profe de audición e linguaxe tiña 2 alumnos con problemas de articulación, que non de elaboración de discursos, sino de articulación, nenos que este problema lles produce timidez porque, claro, o escoitarse a sí mismos e ver que non pronuncian ben e demais, producelles inhibición. E, ademais, non podía facer como en outros cursos en que se sacaban aí ese ratiño, ese tempiño para practicar con eles eses exercicios de articulación e de pronunciación. Entón, teña que quedar tamén compartindo docencia dentro das aulas, e foi o que fixo todo o curso, e neste caso se lle ocurriu para o traballo con estes alumnos traballar con estes xogos de falar co tabú e co Dixit,
E o que facía pois era estar ela con unha parte da clase, con unha parte do grupo onde estaba o seu alumnado e co outro grupo, co resto, a mestra. E entón se intercambiaban e xogaban. O tabú, divírtense, se desinhiben bastante ben, gústalles e, ademais, fixadevos que o tabú hai que facer definicións, aprenden a definir, e aparte hai que elaborar porque hai que evitar unhas palabras. Entón hai unha elaboración de linguaxe oral, hai espontánea, hai de pensamento e pode ser unha actividade para realizar tranquilamente no tempo docente, incluída dentro das actividades de lingua, de linguaxe oral, de oralidade, isto que falábamos. E o Dixit tamén ten ese punto porque ten unhas ilustracións preciosas e teñen que elaborar unha oración ou texto breve relacionado coa imaxe, pero ten que ser non claro de todo porque tampouco non convén que adiviñe sempre o contrincante, non? Entón, tamén require un pensamento, un elaborar, como digo a frase e demais. E estes dous xogos experimentámonos o curso pasado traballando en horario de clase, e moi ben. E despois están os contos narrativos, que son os de sempre, que hai de todo tipo, e que tamén sirve para elaborar, en este caso, texto narrativo, seguindo unhas pautas, un orden, unhas cartas, hai imaxes ou os dados. Os nenos que traballaron os grupos que traballaron co Dixit máis co tabú, eran rapaces maiores dos que estaban dos que axudan na biblioteca. Entón, se lles propuxo despois outra actividade máis, que foi que explicasen eses xogos para promocionalos entre os seus compañeiros dos outros niveis, porque, claro, no curso pasado non podían facer ese labor de convivir cos outros grupos dentro do recreo, para compartir, para explicarse uns aos outros, para xogar xuntos, e todo era digital. Entón, se lles propuxo máis traballiño, porque entón, mentras prepararon, pensaron o que iban a decir, ensayaron, elaboraron, hasta que finalmente gravaron, pois hai un traballo aí interesante que, ao mellor, o produto final non é tanto como o obxectivo máis importante, senón é a disculpa, non? Vamos a facer isto para presentarlle e enseñarlle aos demais. E importante é ese proceso no que eles van. Hubo algúns que necesitan, e ainda os hai, que necesitan escribilo e aprendelo para dicilo, para poder dicilo despois, de ir deixándolle os seus tempos. Outros xa se animan a ensayar xa así directamente sin escribilo primeiro. E van facendo entre a profe dele, ademais, tamén está no equipo de Biblio e no de voluntariado. Entón, tamén fixeron esa actividade, que tamén despois podes consultar aí, se queredes. E cos dados fixe un traballiño ao grupo de primeiro para unha proposta da biblioteca, unha proposta de elaborar contos de medo polo Xamaín. Entón, este grupo clase traballou cos dados para facelo. E o mesmo, fixeron despois ao final un produto de un conto narrado con ilustracións que elaboraron entre todos, pero digo mesmo que sempre o que temos que fomentar é que se faga máis hincapé en eses procesos onde os rapaces crean a historia, danlle unha volta, a melloran, a aumentan, eliminan, van traballando sobre ela, porque aí é onde se está producindo aprendizaxe e desenvolvemento de competencia. Pero, vemos tamén o produto final ese, que a mí non me apunta, o verde, narrar e ilustrar os contos creados. Es una vez las nenas y los nenos de primero que fueron de excursión en un autobús. De repente empezó a chover. El autobús se escobeó alrededor de un bosque encantado. Entonces los nenos de primero comenzaron a merendar y de repente a
e por accidente os nenos de primeiro se meteron no bosque encantado. De repente a hamburguesa dirigiu hacia un tulipán e se zampou a hamburguesa e escupeu os pepinillos. El tulipán dijo, tengo máis hambre. Saíron picando, pero xa tropezou e caeu. De repente o unicornio salvouse. O unicornio encontrou o apetitosa manzana e mordeuna. O unicornio envenenouse e os nenos puxéronse tristes. Apareceu un gato negro e comezou a Bueno, falar. pois así. Son a profe Elena. Podemos parar. Eu creo, non? Pois, a ver, que é un produto final feito despois do traballo, pero que realmente debeu de resultar productivo, foi todo ese traballo cos dados, inventando as historias, e ademais, nese momento, se nos ocurren seguramente os mestres moitas historias para implicar tamén pois a escritura, a lectura, para escribir as historias, lelas, o que sexa, e vamos, que todos estes recursos, pois, se os poñemos ao alcance dos profes, pois, empezamos a acostumbrarnos a utilizalos, porque, bueno, a veces porque vamos con rutinas e non nos damos conta, se nos os promocionamos, pois seguro que se utilizan. E, ademais, os nenos se divirten moito con isto. Ben, pois eu solo, oxalá que pronto poidamos recuperar esas conversas en directo, aínda que a virtualidade tamén está ben, a tecnoloxía, pero o mellor son eses encontros que se producen reais nas bibliotecas escolares. Grazas. Ben, boas tardes. Agradecer primeiramente a asesoría que me convidara a poder falar deste ilusionante proxecto de clubs de lectura que estamos desenvolvendo no noso centro. Quería lembrarvos, para comezar, unha moi boa noticia desde o meu punto de vista que aconteceu este curso, que foi a convocatoria dos clubs de lectura para os centros de primaria. Creo que era unha noticia que os centros de primaria esperaban hai moito tempo. Eu sei que había mestres e mestras xa traballando clubs de lectura nos centros, e é moi importante para min, que levo tantos anos traballando xa, que agora se nos unan eles, e por iso esta pequena conversa que vou ter agora con vos vai ser un pouco unha iniciación ao camiño dos clubs de lectura. Non vai a ser un lucimento dun traballo de tantos anos, senón máis ben pois dar algunhas claves que nos poidan servir para poder arrancar cos clubs de lectura. A fío do que levamos falando todo o día, estamos falando, dicía Susana Pedreira, falaba da emoción na conversa, naquel caso en concreto de Domingo Villar, e eu creo que a emoción é un factor moi importante para os clubs de lectura, porque dicíamos antes que era un proxecto ilusionante, e se as emocións non flúen no momento que nos poñemos a falar de lectura con nosos rapaces e rapazas, pois mal vamos, non? Ademais, está a oralidade, as bibliotecas teñen a palabra, e creo que a palabra é un elemento importantísimo dentro dos clubs de lectura, porque nós lemos en privado, lemos en silencio, pero no momento que nos xuntamos para poder falar de libros, para poder compartir lecturas, pois entón é a oralidade a que ocupa este espazo. Ben, vamos comenzar entón xa un pouco falando de que son os clubs de lectura. Mellor que facelo eu, non vai? No medio? Non se pasa.
pasaches a seguinte. Vale. Ben, dicía que para falar de que é un club de lectura e de que facemos nos clubs de lectura, quería presentarvos a Nico. Nico é un alumno de segundo de ESO que tivo detalle de recibir os seus compañeiros de primeiro de ESO para contarlles que era o que facíamos nos clubs de lectura nesta primeira sesión. A ver se podemos ver o vídeo. Pois o club de lectura é unha experiencia maravillosa, porque además de os libros queremos estar moi ben seleccionados, ser moi entretidos e pasar un bo rato, porque eu, por exemplo, a veces os lía co meu amigo Pablo ou así. É moi divertido e despois encántame o día da posta en común, porque falamos un pouco de que pensou un lendo o libro, que pensou outro, o que lle parece a un personaxe, o capítulo máis divertido, a opinión. O sea, pénsase moito entre todos, hai unha opinión común moi bonita sobre o libro que limos. Entón, bueno, pues pareceme que merece moitísimo a pena estar no club de lectura. Sei que algúns, como eu ao principio, apuntaránse porque sube nota, pero ao final vai vos gustar moitísimo, xa veredes. Ben, creo que eu non o podería expresar moito mellor que Nico. Falando de clubs, quería comentar o feito de que un club non é unha clase de literatura. No club de lectura non vamos a falar de metáforas, aínda que ás veces hai, evidentemente, non? Vamos a falar de libros, non? E, ademais, hai outro factor que é importante, é que non é unha actividade académica. Eu sempre lle digo aos meus alumnos que cando se queren anotar ao club de lectura preguntan, profe, e se non me gusta me podo marchar? Digo, pois evidentemente, a porta está aberta tanto para entrar, para sair. Ademais, tedes que ter en conta que é unha actividade que facemos fora do horario lectivo, no tempo de lecer, sexa no recreo, ou sexa na hora do xantar, ou despois de clases. Polo tanto, non é unha actividade académica. Empezarei falando un poquinho así do que eu considero, como vexo eu, o noso papel como coordinadores no club de lectura, non? E o vexo un pouco como algo conxunto entre tres factores distintos, non? Entre un mediador, entre un facilitador e entre un dinamizador. O mediador é aquel que se reúne co alumnado, que un pouco é o que toma as decisións, o que compra os libros, pero despois está o facilitador. A min esta idea de facilitador encántame, é unha idea que nos presenta Michel Petit no seu libro Arte da lectura en tempos de crise, que eu creo que estivo totalmente de actualidade nos tempos da pandemia, e ela di que o facilitador é un formador que suaviza conflictos e que cura feridas e que une. A min estas palabras de curar feridas e de unir me parecen moi importantes, porque moitas veces os rapaces e as rapazas que temos nos clubs de lectura son rapaces especiais, que ás veces incluso están un pouco apartados do resto. Entón, o feito de unilos, de conseguir que socialicen, é un dos obxectivos para min moi importante. E despois estaría o dinamizador, o que organiza todas estas actividades, os encontros co autor, os roteiros e demais, que logo citaremos. Para min a palabra mediador quizáis é a que mellor define unindo todas estas características, non? Aquí temos unha cita deste libriño, que tamén é un regalo que acaba de saír, de Fran Alonso, que é un ensaio dirixido aos pequenos, un ensaio sobre a lectura, sobre os libros e sobre o que ser escritor. E desta cita que escollín aquí para vos, gústame moito esta idea que ten, que aparece ao final, que importante é aprender a pensar. E iso é un pouco o que facemos nos clubs de lectura. Os obxectivos que podemos ter nos clubs de lectura son moi variados. Poden enfocarse en canto a lectura,
É dicir, pois cando o que queremos conseguir é que os nosos alumnos afeccionen a lectura, ou en canto a transmisión de valores, é dicir, queremos que os nosos rapaces teñan valores éticos, non? Podemos traballar a igualdade, podemos traballar o feminismo, podemos traballar o respeto, podemos facer un club inclusivo, non? Tamén podemos pensar na formación cultural, é dicir, a partir dos libros, transmitir toda unha serie de coñecementos, de contextos que están alrededor do seu libro. Pero me parece importante tamén que incluamos aí o factor de confidencia. De feito, nós temos club de igualdade, temos club de convivencia, que atendan, por exemplo, a igualdade e a diversidade de xénero e a diversidade sexual tamén, que nestes momentos me parece fundamental. Aquí temos unha diapositiva dun tríptico que fixéramos no IES de Pollo, nos clubs dos trasnos dos libros, no 2015-2016, o fixera Cristina, a miña compañeira naquel momento, que me parece que resume, sintetiza moi ben a idea do club de lectura, tanto en canto cal é o concepto, como a información que se lle deu naquel momento, os papás e as mamás, sobre o que era o club. Tengo unha segunda parte que agora pasou. Sí, que era un pouco para informar o alumnado tamén de que o que se ían a topar cando se achegaran ao club de lectura. En canto á legalidade que tiñamos aí, é importante que cando organicemos o noso club de lectura teñamos todos os papéis ben asentados. Veremos logo no compromiso que eu asino co alumnado, aquí está, que os rapaces teñen que ter unha autorización do uso da imaxe, porque vamos facer vídeos, porque vamos a ir, porque van vir escritores, ás veces ven a prensa, e necesitamos ter todas esas cousiñas ben organizadas. É importante que apareza na programación da biblioteca, é importante que apareza tamén no proxecto xeral de centro, é dicir, que estea todo ben atadiño para que todo flúa e non teñamos ningún tipo de problemas de tipo legal, non? Ademais, se logo vamos a presentar o noso club ao programa de bibliotecas escolares, se nos vai tamén solicitar unha serie de datos que estea aprobado polo claustro, que estea aprobado polo Consello Escolar, que conforman esa legalidade. Eu, cando comezo co rapazada de primeiro da ESO, sempre lles paso, eu chamolle o contrato, o compromiso, que eles teñen que asinar, donde lles deixo clariño que unha serie de cuestións que son importantes, o feito de que hai que coidar os libros, porque os libros son de todos e teñen que durar para moitos anos. Ademais, que teñen que ser seguidores do Club de Lectura, porque non me gusta esa idea de que o blog do Club de Lectura sexa só do coordinador ou das persoas que publicamos ali, senón que é de todos, e eles teñen que participar, evidentemente, non? E, a cambio, pois eles teñen dereito preferente a participar en todas as actividades extras que fai o Club de Lectura, pois ir ao teatro ou asistir ás actividades do Salón do Libro e demais. Ben, antes de pasar á selección de lecturas, quería un poquinho tamén comentar a cuestión dos grupos e perfís que organizamos no Club de Lectura. O meu centro é un macrocentro, que temos casi 1000 alumnos, temos 15 grupos de clubs de lectura e todos eles son moi variados. Hai grupos de lectura desde primeiro de ESO ata segundo de bacharelato. E a hora de organizar estes cursos de lectura é importante o perfil do lector. Poñovos un exemplo. En primeiro da ESO, este ano temos 4 grupos de club de lectura. Un grupo xa específico de lectura en castelán e os outros 3 grupos que son de lectura
en galego están distribuídos algo así como por perfil lectores, dependendo de si os rapaces son lectores expertos ou non. Entón, iso me vai a permitir, e logo veremos na selección, me vai a permitir tamén facer unha escolla de lecturas diferente para adaptalo a cada un dos grupos. Outros dos grupos que temos tamén os organizamos por temáticas, non? Entón, por exemplo, este ano en cuarto temos un club de arte donde o que vamos facer fundamentalmente é ler imaxes. Temos tamén un club de linguas clásicas que tamén é temático. Queremos a ver se arrancamos con un club de banda deseñada e demais. Poderías darlle o enlace de Xogamos e Seleccionamos, por favor? Esta é unha maneira de escoller lecturas. Para eles son uns sobres donde aparece un resumo do contido do libro. Están organizados tamén por niveis lectores. Cada puntiño indicaba se era para un lector experto ou un lector medio de iniciación. Entón, eles chegaban á biblioteca, tiñan que facer un percorrido por todos os sobres antes de escoller o seu propio libro, claro. Parece que non carga moi ben. Foi unha das actividades máis bonitas que fixemos, sobre todo porque, bueno, foi moi participativa, foi moi interactiva entre eles, realmente. Falaban entre eles e, bueno, ían un pouco vendo de que para finalmente abrilos. Eu creo que podemos paralos xa, por favor. Ben, en tempos COVID organizar un club de lectura é complicado. O ano pasado, a principio de curso, plantexábamos se poderíamos continuar coa actividade ou se teríamos que deixala, non? Este ano andamos preocupados porque, bueno, por fin volvemos á biblioteca, cousa que o ano pasado non puidemos facer, que é o noso espazo natural, evidentemente, e andamos preocupados, por eso quixen traer esta diapositiva por o que poida acontecer, non? Un pouco para que vexades como fixemos a adaptación. Evidentemente, os grupos tiveron que ser máis pequenos, houbo sesións que se realizaron incluso no exterior, chegamos a comprar unhas cadeiras para poder cambiar de espazo en calquera momento, pero, bueno, a base é exactamente a mesma. E, ademais, fixemos tamén uns cursos dentro de Edisgal, porque non somos un centro Edisgal, uns cursos de apoio para sesións presenciais, por se acaso nos quedábamos, nos tiñamos que volver a marchar para casa, que gracias a Deus non aconteceu, non? Para poder dar apoio. E, sin embargo, despois os utilizamos para moitas outras cousas. Este ano temos clubs presenciais e temos clubs virtuais. Calquera das modalidades é moi interesante e eu creo que, en certa maneira, ademais, nun centro como o noso se complementan uns aos outros. Me parece que vou ter que acelerar un poquinho. Esta diapositiva é unha diapositiva que lle dou sempre ao alumnado para preparar as postas en común, porque moitas veces comezamos a arrancar, chegamos no recreo, temos que falar do libro e non sabemos por onde tirar. Está baseada nun libro de Gemma Lluch e Felipe Zayas, que é unha xoia tamén. Bueno, quedavos aí esa diapositiva, porque a mí me parece moi interesante para que eles saiban como falar, de que falar e que non se sintan, sobre todo, inseguros. Ben, aquí teñamos as lecturas que programei para o primeiro trimestre, un pouco para ver que tipo de lecturas decidimos. Se me activas o enlace... E tes que darlle ao...
Aí, precisamente. Aquí, por exemplo, para ver só unha como exemplo, falábamos antes dos 3 grupos de distintos niveis en primeiro de ESO, pois hai un grupo que está lendo Neiro Inverno de María Canosa, que é un libro que se lee fenomenal en primaria e que a mí me vale para un grupo de iniciación en secundaria. Despois temos USA de María Reimóndez, que para os lectores dun nivel medio, e despois temos o Bestiario científico de Anxos Nogueirosa, que foi moi atrevida ao escollelo, pero que están respondendo perfectamente con el. Aquí tedes os de segundo de ESO, e se puderas pasar outro máis, vale. Aquí están os 2 primeiros libros, correspóndense co Club de Ciencias, e o último libro é un libro de narrativa en galego. E podemos retiralo xa porque vamos un pouco xustos de tempo. Ben, vamos xa a falar un poquinho de animación á lectura. Poderíamos falar de moitísimas actividades. Escollín só 3 exemplos. Un deles é esta que me encanta, que é un paseo literario que fixemos pola literatura e por París, polas lecturas e por París, que tivemos a sorte de ter con nós a Mercedes Corbillón. Non sei se sabedes que Susana Pedreira, que tiñamos esta mañá, e Mercedes Corbillón, no mes de agosto, para todo o ámbito nacional, dentro do programa de Susana, fan unha sección que é Lecturas na Maleta, que vos recomendo, e a idea saiu un pouco de aí. Buscamos todos os textos que fomos encontrando na literatura galega, que nos falaban de París. Pois aquí tedes 2 exemplos dos 2 de sempre de Castelao, pero tamén estaba, por exemplo, Memoria de cidades sin luz de Imaz López Silva, e Mercedes nos puso a outra parte da literatura española, con textos de Cortázar, nos contou moitísimas anécdotas sobre París e o mundo dos libros que foron superinteresantes, non? Outra actividade dinamizadora que supoño que esta coñecedes, que son os roteiros literarios. Traio vos porque foi o último que puidemos facer, que foi o roteiro literario de Memoria do silencio de Eva Menjuto, e que foi un combi entre encontro coa autora e co roteiro, porque tivemos a sorte de que Eva nos acompañou. Entón, disfrutar do roteiro da man da autora, facendo as lecturas a partir do texto, e que ela nos falara directamente das irmás Touza e demais, foi unha maravilla. Os roteiros literarios é unha experiencia que teño que funcionan sempre, pero moi, moi ben. Entrar aos libros de outra maneira. Outra actividade que non trouxen o exemplo, pero que eu estou encantada, e os irmandamentos entre clubs de lectura. Prácticamente todos os anos fixemos un irmandamento, no seu momento, cando eu estaba en Pollo, fixenos co Ceipo Greso, por exemplo, que tiñan un club de lectura magnífico. Ese encontro con outros rapaces, ler o mesmo libro con rapaces de outros centros e despois poder vernos, facer actividades en común, comer todos xuntos, pois é moi gratificante para a rapazada. E chegamos á parte da avaliación. O que nos avalía non existe, e a avaliación é moi importante para que eles reflexionen sobre o que fixeron ao longo do curso, pero tamén é moi importante para nós porque temos que entregar unha memoria unha vez que remata o curso, e moitos dos datos saen desta enquisa que lles facemos a final de curso a través dun formulario de Google, non é nada complicado, e onde tamén nos serve para reflexionar sobre o traballo que fixemos, sobre se cometemos algún erro, que temos que modificar, e, facer tamén un plan de mellora. Vale? Me queda, si activas a de 2021, un pouco un repaso para que vexades do que se fixo ano pasado. Aquí están os rapaces de primeiro, a visita de María Reimóndez con Cobiza. Estes son os pequerrechos tamén. A visita de Eva Menjuto, aí estábamos moi distanciados todos. Isto foi unha interacción con Susana Arís e os editores de Cuarto de Inverno. A visita de Carlos Negro, de Monse Fajardo, os rapaciños cun libro
esta diapositiva xa vos la puxen, a lavandeira de San Simón que leron absolutamente todos os alumnos do club, pasou desde primeiro hasta cuarto de ESO, porque dá xogo, todo depende de como yo presentes, non? O Selís, aquí como se Fajardo tamén, aquí unha interacción que Susana, que creo que está por aí, sigo agradecéndolle moitísimo, a visita de Eva Mejuto, que a fixemos no exterior do instituto e demais. Eu creo que podemos retiralo xa. E nada, reitero esa benvida porque xa me estou pasando 5 minutos do tempo. Grazas pola vosa atención e vos esperamos nos clubs de lectura. Pois nada, moitísimas gracias por as vosas aportacións. Moi agradecidas de que estiverades aquí. Venga, graciñas. Vale.